Bueno, pues ahora estamos con Javier, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo. Que potencial ves nos creadores de contido para que o galego sexa trending topic cada día? Tiene, bueno, pues un potencial enorme, ¿no? Creo que é moi importante que a lingua sexa transmitida e, sobre todo, pues aqueles que teñen moitos seguidores, pues que se expresen en galego, que a súa forma de falar ou crear contido pues, en galego, pues, fai que a xuventude, que é o que pues, sobre todo ve as súas publicacións, pues, este máis habituado a falar en esa lingua e a verla como algo máis habitual, ¿no? Así que creo que é moi importante pues, esa acción de contido entre a xente nova que se en galego. Contanos que creador ou creadora de contenido lle deche like últimamente. Pois foi pouco, a Leti, a madriña. Estades todos asegurando un mogollón, eh? Claro, porque unha vez que estamos, un político sempre ten que estar a último, ¿no? En este caso, como Leti era pues un pouco a mestre de ceremonias ou a madriña deste evento, pues obviamente había que dar un like a ello. Por que vos parece que debería de ser Lugo a capital dos creadores e as creadoras digitais no 2026? Bueno, preguntarlle eso a un de Lugo é complicado, porque ten que ser aquí, non? Nos, Hai que facer patria. Claro, hai que facer patria, como delegado da Xunta de Lugo, intentou traer todo para a cidade, para a provincia, non? É a primeira vez que se fai en Galicia, a primeira vez que se fai en España, falábamos agora fai un momento deso, e que se xa Lugo, pois a verdade que é moi bo para nós, e agradecer pois a colaboración da Secretaría Xeral de Política Lingüística pois en financiar tamén con Agacal, con ese produto que vamos a disfrutar en maio. Creo que pois é moi importante para Lugo, para a cidade, e en eso estamos apoiando as actividades que fagamos aquí, non? Que facer un contenido viral, a quen lle pedirías axuda? A quen lle pediría axuda? Pois creo que agora mesmo Xocas é o que máis está petando, digamos, en redes. Sería o que o contido máis viral seguramente. Falando de xente de Galicia, pois a xente de Abadín, en este caso, está petando moi forte. Por que é importante que as institucións compartan o mesmo espacio digital que a mocidade, que a xente joven? Pois para que sempre queremos que chegue o noso mensaxe, non? Creo que as cosas que faz se non se ven ou se a xente non entende por que se fan, creo que estamos fallando un pouco no noso propósito. E a posibilidade de comunicar con pouco que falaba antes, de chegar a esa xente nova que sepa por que se fan as cousas, ou que nos exixan tamén facer outras cousas tamén para eles, creo que é moi importante estar cerca da sociedade. Al final, as redes sociais o que te permite o que facemos todos os días, estar cerca da xente, vendo as súas necesidades e a partir de aí intentando implementar as políticas públicas necesarias para resolver os problemas da xente. 1 ao 10, cantas ganas tiñas de que Galicia tivese uns premios como dalle like? Galicia non sei, Lugo un 10. Entón, como Lugo está en Galicia, 10 tamén. 10 10 tamén, tiñas moitas ganas. Sí, señor.